Aínda que o número de participantes inscritos está limitado a 200, a organización estima que durante a fin de semana dentro do 16 e o 18 de setembro ata 3.000 motos se acheguen ata Ribeira para participar nalgunha das actividades da concentración. Ademais de música e degustacións gastronómicas, haberá rutas mototurísticas e exhibicións de freestyle, nas que participarán destacados pilotos do ámbito nacional e internacional. Veñen temos a sesión vermú con mejillones e empanada. Vai estar un grupo de hippers amenizando o evento. E despois xa temos unha carreira de coches de radiocontrol. Tamén temos unha exhibición ás 4:30 de Cucu André, que é un campeón de Portugal na súa modalidade. Foi 4 veces campeón. E despois unha ruta mototurística. Vamos a chegar hasta Boiro, hasta o Concello de Boiro, a un restaurante moi bonito, que é a Abadía de San Enrique. E despois á volta, cando cheguemos, pois vamos a ter o primer pase de exhibición de freestyle. A verdade que é un plato fuerte. Ven Stig Foxter, que é un piloto noruego, Diego Ribeiro, que é un piloto de Portugal, e Adrián Garrido, que é español. Nesta cuarta edición, a organizada polos Reventapistons, converteuse xa nunha das principais concentracións de motos de toda Galicia, con 3 días de programación que supoñen un gran traballo de organización. Por este motivo, dende o Concello, quixeron agradecer o esforzo do club para mellorar cada ano esta cita con gran repercusión tamén na hostalería e no comercio local. É positivo e, ademais, é como o reflexo do traballo que les fan, non? Porque é verdade que un evento destas características podemos velo no pueblo durante esos días, ten unha gran repercusión económica para a hostelería, para o comercio, para os campings, para os sitios de restauración en xeral, porque a verdad que é un gran atractivo e sabemos que cada vez máis o mundo motero pois leva pois a moita xente aparellada dos eventos que celebra, non? E, efectivamente, os Reventapistón xa son un club numeroso de por sí e, ademais, pois eu creo que ca súa participación en outras concentracións e demais tamén fan que eso pois atralla a outros motoclubs de diferentes puntos, non só de Galicia, sino tamén de fora destas fronteiras galegas a acompañarnos en Ribeira durante este fin de semana de setembro.